Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Bos días, benvidos a un novo programa de Camiñando pola Vía 19. O teu programa favorito de Radio Clementina, a túa radio na túa escola. No programa de hoxe imos vos falar da orixe do nome e a historia do mes de outubro. Outubro era o 8º mes do antigo calendario romano. O mes de outubro representábase coa figura dun cazador cunha lebre nos pés, páxaros na cabeza e unha especie de estanca ao seu carón. Pasado un tempo, os romanos representábano coroando o cazador con follas e cun vestido encarnado, simbolizando que neste mes a cor verde das follas comezaba a tintarse de cor avermellada. Outubro era o mes pródigo en toda a clase de festividades celebradas polos povos do vello continente, todas elas relacionadas co mundo da agricultura. En Italia, por exemplo, este era o mes da vendima. Tamén se dedicaba este mes a cultivar as amizades dentro dos clans familiares, e os nenos e os mozos da familia. Esperamos que aprenderades moito sobre o mes de outubro. Agardamos por vos no noso vindeiro programa de Camiñando pola Vía 19. Lembrade que podedes atopar todos os episodios do noso podcast na canle de YouTube da nosa escola, CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Un saúdo a todos os ouvintes de Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.